A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidos ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende A que cheira, papá. Quizáis non o saibades, mais o tigre ten múltiples orixes e sabemos dos seus poderes a través de lendas extrañas. Hai quen di que chegou do espazo exterior, e se cadra por iso as historias que contan as súas devotas e as que por aquí podemos relatar son sempre inesperadas e abertas á interpretación. O tigre ataca sempre dende o ángulo morto. Para celebrar un novo concilio do oráculo, temos hoxe connosco a Darío MJ, eterno aspirante a cosmonauta soviético de segunda división. Hola. Que tal, Darío? Tamén temos a Ángela Lema, astrónoma e filóloga, que seguramente xa leve un tempo tomando sol no Monte Louro dun novo exoplaneta cando cheguemos os demais. Hola, que tal? E por último, Carlos Ríos, o que lle toca o durísimo traballo burocrático de atender aos convencidos de que o tigre non existe e de que non se pode sair da Terra. Hola, que tal? Que tal, Carlos? Despois desta entradilla majestuosa, de entradilla espacial, como sempre, sei que todas estáis ansiosas por ofrecer ofrenda ao tigre contando a vosa historia, pero precisamos facer unha pregunta para establecer a orde. Moitas veces, as mensaxes místicas chegan a través de sitios extraños. Un moi mítico son os vinilos, que seguro que o sabedes, que se pode ao revés, empeza a sonar como a mensaxe esa diabólica, e igual algunha tamén é o tigre do futuro. Así que a pregunta de hoxe é: cantos vinilos tendes? Eu digo que hai vinilos que soa mensaxe diabólica sen ter que poñelos ao revés. igual que escoitas do revés, en realidade, Darío? Pero non teño ningún porque é que non uso aceites esenciais para a barba. Joder, Darío empeza fortísimo, non só tendo cero, senón degradando todo o concepto. É que os vinilos é unha cousa, non sei, tío. Gústame o que concepto, pero eu creo que a xente que ten vinilos, telos para dicir teño vinilos, non para que lles dé algún uso en concreto, sabes? Non sei. Esa é a miña opinión de merda. Ollo a quen compra vinilos sen ter lector de vinilos para decorar na casa, Non é de fiar. A xente que compra vinilos non é de fiar. Esa xente existe e compran el Vintage and Coffee. Esa xente existe. Boa, durísimas declaracións contra o Vintage and Coffee. Eso está ao nivel de mercar estas, sabes, libros que non son libros para decorar as paredes. Sí, exacto. Sí. Está a ese nivel. Que é unha cosa como moitos anos 50 de comprar unha enciclopedia porque tes unha parede baleira. Pero non digo enciclopedia directamente, sabes estos libros bonitos, sí. Estas que son que non xa nin é o libro, é unha forma, en plan, é a forma do libro, tío, pois non parece que tes aí unha colección do ano 1855. De xente que compra vinilos, toma café no Starbucks ou no Vecchio, e leva gafas de pasta e ten unha bicicleta do século XIX, destas así tal, é broma, pero bueno. A ver, eu ter non teño, pero os meus pais teñen moitísimos. De feito, teñen de Sinistro Total, que é brutal, o vinilo este de Cuando se come aquí, creo que se chama, que saben como os Dalton. Todos os cercados mueren a canción de Todos os cercados mueren empalmados é dese vinilo, ou seja que sempre, imagínate o meu pai, eu con 5 anos poñéndome esa canción, pois sí. Eu terei como 20 ou así, pero teño algúns máis que foron herdados do meu tío, que agora xa non ten lector de vinilos, os tiña ali pois na casa dos meus avós, e un deles é Tunas de España. Xunto con vinilos de rollo maquineo anos 80 moi graciosos tamén. En plan rollo Ruta del Bacalao. Tunas de España, destas cosas que, o sea, non é ningunha tuna en particular, porque ningunha quería poñer o seu nome. Tunas de España. Sí. Especial mención ao de Santiago de Compostela. Algún día falaremos nun podcast da estreita relación das tunas cas drogas na universidade. E as tenas en Portugal, onde tamén teñen como un poder moi extraño. Sí, en Portugal sí que é interesante, sí. É unha loucura de Portugal.
Eu nunca contei os vinilos que teño, a verdade. Diría que teño máis de 20, pero menos de 50. De momento, unha colección así Vale, vale. pequeniña. Que bonito, non das o dato exacto, pero te marcas claramente como gañador. No, pois ao contrario, pensei que o gañador que era Carlos, claramente. No. El dixo 20, el dixo 20. É que, a ver, non sei, se agora conto teño 15, vou me sentir mal, vou sentir unha estafadora. Non sei. No, tes máis... Ángela, eu vin a túa colección, tes máis de 20. Exacto, eu vos decir, vos Tes máis de coñecedes a miña 20. colección. Teño máis de 20, pois teño Tes máis máis de de 20. 20. Pois xa está. Sí, eu creo que ten máis de 20. Eu teño un vinilo. Pero que vinilo, De Luis Cobos, Teño un vinilo de Luis Joder. Cobos que penso que é a única maneira adecuada de consumir a Luis Cobos en vinilo, sabes, como de destas que non sabes como chegas a facelas en realidade, pois é a perfección de ter a cosa de Luis Cobos. É un nivel de que Luis Cobos págate a ti por escoitar ese vinilo. O sea, sabes, volvendo o mundo ao revés, en vez de cobrar a él, como cobra por todo, pois te paga a ti. É a única maneira que teño de escoitalo. Ten que vir Luis Cobos cun lector de vinilos a miña casa, instalalo e despois os dous xuntos podemos escoitar. Como curiosidade, Luis Cobos é do mesmo pobo onde Don Quijote loita contra os molinos. Non sei se o sabíades, pero xusto os molinos contra os que loitou Don Quijote están no pobo onde naceu Luis Cobos. Villanueva de los Infantes. Casualidade? Non, creo, no, San Criptana, chamase. No, Campo da Cripta, o sea, Campo da Criptana, algo así, sí. Pois moi ben, entón, como flamante gañadora da contenda dos vinilos, ten a honra de comezar hoxe o podcast Ángela. De que nos vas a falar hoxe, Ángela? Pois vou vos falar de Horus. Veño vos falar de Horus. Non sei se sabedes quen é Horus, dios celeste da mitoloxía exipcia, considerado iniciador da civilización exipcia. Coñecíades a Horus? Home, eu sei que é un dos deuses exipcios, sí. E sei que foi como técnicamente o último emperador de Exipto, o último emperador deus de Exipto. Sempre hai na mitoloxía en que é Horus, e igual o que ven, o sea, o que diste como iniciador da civilización, ¿no? Exacto, exactamente. Exactamente. Digo que eu non o coñecía, pero da foto esta dos papiros e tal é como un dos dioses míticos dos exipcios en plan de buxos, non? Que está en plan ilustrado, digo. Sí, o que ten a cabeza de paxaro. Sí, claro. Exacto, exactamente. Pois Horus é este deus que xa vexo que controlades e tamén é o can de Lola, a moza de Diego, parella de la Isla de las Tentaciones. Que é do que vos veño a falar realmente hoxe. Ah, sí, de toda esa peña de Instagram que leva en plan a mítica cruz exipcia. Vas a eso que faz. E iso do que vos veño a falar hoxe, de Horus, da personaxe protagonista desta semana indiscutible, que dou moito que falar nas redes, que me apetece analizar e comentar con vos hoxe aquí, vale? Bueno, non sei se coñecedes ben o formato deste programa, de la Isla das Tentaciones. Por favor, ilústranos. Conta un pouco de que vai, aínda que sexa por se alguén non o coñece. Exactamente. Bueno, ten un formato moi facilillo de seguir, vale? Sí. Básicamente aquí van 5 parellas, vale? A probar o seu amor, a poñer a proba a súa relación. Entón, sepáranse en dúas villas, Villa Playa, Villa Montaña, os homes van por un lado, as mulleres van por outros, e en cada villa hai tentadoras ou tentadores. Evidentemente, aquí estamos falando dunha heterosexualidade imperante, es decir, para os homes van a ter 10 tentadoras e as mulleres van ter 10 tentadores, vale? Entón, en comparación con outros realities, é a versión premium dos realities, é dicir, aquí non hai nin probas semanais, nin nada. O sea, aquí a xente vai de vidorra total o programa... Estás explicando como que explica a outro como se xoga un ataque ou Monopoly. Pareceme estupendísimo. Isto de heterosexualidade, joder, 10 tipos ou 10 tipas, eles exclusivamente sós, todos os tipos nunha casa e todas as tipas noutra, home, non sei, hai
non sei se é moi, non sei. Bueno, eu quero vou seguir escoitando a ver que, porque o que a premisa interesa. Decía que é a versión premium dos realities, porque aquí non teñen nin probas semanais nin nada. É dicir, aquí o programa está dándoche todas as facilidades para que a peña se empece a enrollar a unha ca outra e que se cree contido, non? Teñen buffet, barra libre, bueno, aquilo é a día de hoxe, en tempo de pandemia, direi que comezo a valorar a posibilidade de presentarme a este casting porque son unhas vacacións pagadas, vale? Ben, entón, de que vai isto? Evidentemente, aquí é un todo ou nada, é dicir, ou monogamia ou nada, ou monogamia ou traición, vale? Aquí, bueno, partimos do todo tinglado este que se nos vendeu, pois, do amor vinculado á monogamia, este romanticismo de cuento de Disney, non? Eu, esta terceira edición, levo esperando 3 edicións por un girito bollero, a ver se pois, as paisanas enrollan as unhas cas outras e os tentadores pois colapsan ou cortocircuitan, pero iso de momento, aínda non chegou. Estamos falando dun reality, pois obviamente de desexos normativos, de corpos normativos, terceira edición e todos os paisanos e todas as paisanas son fotocopias as unhas de doutras e aquí pois as conversas que se dan, como podedes imaginarvos, aquí non hai conversas de política ou de que te parece la casa de Ibai que la presentó esta semana en YouTube, no hai nada destos. Como a ti te gusta a música, a mí tamén, cuántas cosas tenemos en común. Entón, isto es A follar. exactamente, entón, maravilloso. Entón, que cosas me interesan destacar de aquí? Evidentemente, aparte do terrible per se que de todas as ideas e todos os valores que se difunden neste programa, unha amiga decíame outro día que ve este programa para ver como non relacionarnos, vale? Pertúrbame moito unha cousa. O sea, que xiro lle dá o programa a todo isto para que ao final as chungas, as desquiciadas, las locas, las posesivas e as que son infieis finalmente, non? Son as mulleres, non? A lectura que eu fago disto é que estas mulleres veñen de relacións chunguísimas, supercontroladas polas súas parellas e están amargadas e llegan allí, obviamente, e se liberan e se vuelven, se liberan e expanden sus placeres e sus Fluidos. deseos, ¿no? Pero o que máis exacto, pero o que me perturba é este tema do enfrentamento entre as mulleres, non? O sea, esa falta de sororidade de as inimigas son elas, é dicir, entre as 5 que son parellas dos chicos, sí que hai moito apoio, vale? Hai moito apoio de, pois, cando unha está de bajón, pois todas apoian, pero as tentadoras son todas inimigas. Entón, por favor, rompamos con este rollo de odiarnos as unhas ás outras, por favor, que non somos inimigas, o sea, facía falta un pouco de sororidade neste sentido, non? Que tolo, non? Ademais, o sea, como colocalas nun contexto de competición só a elas, entre elas. Só a elas, sí. Antes de nada, eu teño que dicir que eu vexo a Isla das Tentaciones porque non son un puto facha, así que teño que velo obligatoriamente. Que? Non, é unha broma, home. porque en Twitter parece que se non ves la Isla das Tentaciones eres un puto facha, entón hai que dicir. Acabas de recordarme o meme este que ahora, bueno, o vídeo este de respeta a las mujeres. Sabes do que vos falo, non? É que había un meme que poñía como que non ves la Isla das Tentaciones? Non serás un puto facha, non? Pero por qué? Non sei, porque parece ser que é o como máis woke agora a velo e tal. Ai, Nada, daría outra vez intentando explicar memes. No, a ver, a realidade é que sí que o que xa só o concepto do que o concepto, como fala ben Ángela, o concepto do programa é esencialmente super machista. Sí. Bueno, non só super machista, senón tamén super, bueno, eso, nunha idea do amor romántico que xa, bueno, pois non só se establece tras das películas de Disney, senón a través de todo o que é o capitalismo e o que son a ideoloxía política tanto nas series como no que na ese amor que tes que sufrir e se non o sufres, pois non vales nas cancións, etc. Pois
semella que o que é o concepto do programa, que como ben comenta Ánxela, sempre basase nese amor, que tes que loitar por el, que se non sufres ese amor é que eres un fillo de puto que non queres outra persoa, entón, pois Exacto, iso. esta idea de que o amor ten que ser, sufrido, non? En plan, hai que Claro. pasar probas para demostrar Mm. realmente o que sentes por esa persoa, non? Entón, como digo, a mí o que máis me interesaba hoxe era, iso, este tema de ou monogamia ou traición. Non hai, non Mm. se comentan outras fórmulas alternativas de relacionarnos, non? É dicir, falo desde relacións abertas, desde pactos, non, que se fan, pois, de non exclusividade sexual ou, bueno, ou o poliamor, non? Pero, nesta última temporada, neste último capítulo, abriuse unha vía que eu quería facervos unha lectura a través da figura de Horus, vale? A figura do can. A través da figura do can, quero facer unha lectura desde as non monogamias feministas que se nos presentan neste programa e que creo que é moi importante destacar. Lola e Diego están separadas, non? Está cada unha nunha illa poñendo a proba o seu amor. Lola está flipada con un dos tentadores chamado Simone, que é un italiano Máis cliché aínda. que é un italiano bueno, que soltou unha frase en italiano o primeiro día e allí ya mojaba a braga todo el mundo, non? Por Entón, favor. que é o que me interesa de Lola? Lola está pasando fatal, Lola está moi rayada, está chorando polas esquinas porque ve que claramente vai enrollarse con Simone, vale? Entón, iso que supón automáticamente unha ruptura automática da súa relación con Diego. Aquí non hai pé, nin hai espazo a dialogar de, bueno, pois por que che pasou isto, isto ponche en conflito cos meus sentimentos, vamos a reformular a nosa relación, bueno, no, aquí no, no? Monogamia ou nada. Entón, Lola xa Monogamia asume o muerte. Lola xa asume que vai pasar iso con Simone, non? Entón, por que está mal, Lola? Ese agora hai un plot twist e Simone é de Albacete. Pero Lola está pasando moi mal, pero non o está pasando mal por Diego. Ela non está pasando mal porque vai a cortar con Diego e que a súa relación de X anos se perda. Lola está mal porque Lola chegou polo ao can. programa e dixo: "Yo lo que no quiero perder es la familia que formamos con Horus, que es nuestro perro", ¿vale? Entón ela non para de chorar porque cito: "Diego es moi vengativo, moi rencoroso e sé que me va a quitar al perro e non me va a volver a dejar ver a Horus". Entón Lola está chorando polas esquinas porque xa está sufrindo porque para ela perde a Horus e di que Horus que homes hai moitos no mundo que si corta con Diego que ela que poderá seguir adiante, ollo reflexión interesante, no dependencia dun hombre aquí de repente en este programa, Sí, non me esperaba este xiro para nada. di Sí. que ela que homes que hai moitos, pero que Horus só hai un, que é o seu can. Entón, bueno, evidentemente as redes encheronse de memes como jolín, que pouco quieres a tu novio, ya vemos que te preocupas máis por el perro que por tu novio. E aquí é onde entra a miña lectura non monógama deste deste trío amoroso, vale? Sí, o triángulo máis inesperado, sí. Exacto, o triángulo así máis Iso sí que é un triángulo de amor bizarro, exacto. Entón, que é o que me interesa disto? Lola ten un inconsciente non monógamo e feminista, evidentemente, o que nos propoñen as teorías das non monogamias desde os feminismos non é el poliamor de follar con máis gente, iso levase facendo toda a vida, senón é cuestionar esta pirámide relacional que se nos vende de que a nosa parella é o máis importante. Primeiro a parella, despois a familia, as amigas, pero a parella sempre vai a estar no pico, sempre vai a estar no centro, non? E o verdadeiro amor é o que sentimos por esa persoa. O resto son amores secundarios e terciarios, non? Entón, Lola aquí está destruindo esa pirámide afectiva e ela está demostrando que Horus pois, está ao mesmo nivel que pode estar pois, a súa parella ou as súas amigas ou a súa familia. Entón, reclamo a Horus como representante das non monogamias feministas neste programa, por favor. É dicir, Estás conectando o antiespecismo co feminismo, como debe ser. En relación a isto que comentas, Anxela, non sei se coñeces unha cantante que se chama La Otra,
Sí, sí, Ten unha canción que se chama Contigo, e fala contigo, un sí. pouco así do amor así non romántico, non? Entón a E letra non está bastante posesivo. guai. Esa a Claro, letra desa canción é fermosa, sí, a min pareceme brutal iso de que non eu non che necesito, pero quero estar contigo, pero porque estou ben contigo, non porque precise estar contigo en todo momento, sabes? quero que sexas libre e quero ser libre contigo. Exacto. Efectivamente. Exacto, exactamente. Entón, pois esta é a miña reflexión, a miña proposta de hoxe, repensar as non monogamias feministas a través do que Lola nos está propoñendo e que a todo o mundo lle parece super criticable e super demencial e tal, cando en plan, non, non, pois claro que sí, pois é un amor central na túa vida Horus e ole, e non tiene por que ser tu novio. E pareceme maravilloso. É interesante, Totalmente. é divertido o papel que teñen, e supoño que tamén, claro, por aquí ven a liña de por que o traes, sabes? O papel que teñen a veces estes programas de convertirse como nunha especie de síntese moi exagerada do que son as nosas lóxicas relacionais. Sabes, como que eliminan calquer outro tipo de contexto, é o que dicías ti, sabes? Non se fala de nada máis, non importan os seus gustos e as súas circunstancias, o único que importa é como construen esas relacións, non? Mm, Entón, sírvennos moitas veces porque poñen como moi de manifesto como estas fallas do sistema, sabes? Ou estas narrativas que se apartan do que podería ser eh, o normativo, entre comillas, pola vía de exageralo e poñelo ao extremo. mm. E é moi divertido o do can, porque no fondo tamén entronca con outras veces que se poñen de manifesto isto que comentas, non? Esta eliminación das xerarquías relacionais. E unha cousa que tradicionalmente tamén golpeou máis as mulleres pola vía penso por exemplo pola vía dos fillos, sabes? Sí, Esta lógica de Mm, o que máis me jode desta relación non é destruíla, senón que se vai destruir a miña mm. familia, vou perder a relación cos Os fillos, non? fillos. Como Bueno, a muller tradicionalmente rompía esa xerarquía de colocar sempre a parella como máis alta e ás veces eso xeráballe conflicto, sabes? que eso é un aso bueno, un elemento tamén desta problemática, pois cando se utiliza un fillo, neste caso o can, en plan, como un elemento vingativo, Exacto. porque moitas veces nos Sí. divorcios, nas separacións, o sea, os pleitos que se xeran por a Mm, custodia, por a patria potestade dos fillos, pois son meramente vingativos. mm. eu deste tema voulle deixar falar a Ángela porque eu como son un tipo, pois mellor deixo falar a xente que sabe. Todo este programa está baseado na idea de falar do que non sabemos, que conste. Que, Xa, xa, Exacto. buah, Darío. é broma, é Moi broma, é mal, broma. renunciando ao espírito do tigre. Non, a ver, realmente, o que comentades do tema, o sea, eu creo que La Isla das Tentaciones é como o paradigma, non, deste tema ou seja, do amor así romántico, tradicional, etcétera, pero non creo que sexa, ou seja, como ben comentou Ángela que falaba das películas de Disney, pois, a ver, é que realmente en toda a cultura popular, sobre todo na que ven dos Estados Unidos de América, que é a dominante actualmente, sempre está ese mesmo amor romántico de sempre unha parella, sempre tes que ter unha parella, se non tes só unha parella a túa vida incompleta, como que morres por esa persoa, non digo que sexa ou sexa, o 90% das producións ou das grandes producións baséanse niso, ou Sí. sexa, entón, A min pois sí. o que máis me interesa deste programa é a forza, a posta en escena brutal do centralismo que ten a monogamia nestas parellas, porque quero decir, non estamos falando tanto de amor, que chamo ese amor Disney, non pois por esta feminista teórica Brigitte Vasallo, que ela sempre quere diferenciar moito entre o amor Disney e o romanticismo, non? Como esta porque decía ela, que nos traian a todas o almorzo á cama, a todas nos gusta, pero quero dicir, iso é romántico, pero o amor Disney é toda este tinglado, non? En plan, pois das pelis que se nos vendeu, del Príncipe Azul e de todo perfecto e todo eso, non? Pero é o da monogamia, porque esta xente xa sabemos que tivo outras relacións e que terán e que senten desexo por outras persoas, pero é como iso é o central deste programa, é dicir, cando pases a liña de bicarte ou acostarte con outra persoa, isto se acabou. O sea, non estamos falando de amor, estamos falando de relacións e de sexo, o sea, é do que vai este programa, non vai de outra cousa. Dúas Entón, cousas. Parece, por unha parte, que dous cousas inconexas.
parece moi gracioso pois que este programa de Mediaset e tal, e que este programa nutre o universo Mediaset como o universo Marvel, por excelencia en España, e o nutre o programa principal, o buque insignia, que é Sálvame, onde Sí. é evidente que aí, en plan, practícase todo menos a monogamia. O sea, que é como, e abertamente como o defenden, pois, ir máis aló dese tipo de relación. Sí que é verdade que tratan eses temas de conflicto e lealdade, pois, dende un punto de vista monógamo ou tradicional. Pero no fondo, pois, tanto os que o presentan como os colaboradores son, pois, persoas que non practican ou que non están nesa posición. Exactamente. Nese aspecto, falando así de temas en plan de amor romántico e tal, unha das películas que eu creo que critica bastante o tema do amor romántico, non sei se viches, se viches a de 500 días juntos, que hai unha Mm, escena moi particular onde o tipo montase unha película da hostia ca tipa, e claro, o tipo recibe o merecido no aspecto de que o tipo montase a súa película baseada no amor romántico e na realidade pois é ben distinta. En plan, esa escena eu creo que é bastante interesante nese aspecto. Sí Está que, moi ben porque xoga coas túas expectativas esa película. claro, Pensarías, sabes, o que pensarías que iba a ser a historia ou que ti proxectas xa, sabes, porque consumiches 500 historias exactamente iguais a esas, ao final se reverte ou se subverte de alguna maneira e acabas nun sitio extraño onde te sintes incómodo, sabes? claro, é como que o tipo tiña tamén aí na cabeza as míticas películas, de feito parodian bastante o que son as películas románticas na escena, non sei se a escena do tipo que despois de acostarse ca tipa por primeira vez, como que hai como unha especie de película de Disney, un baile e tal, como parodiando todas as películas Mm. de Mm, románticas, mm, e logo está pois a estea da realidade, non? Onde o tipo pois tópase de bruces ca realidade e dase conta pois que montouse unha película na súa cabeza e que non é así a realidade, non? mm. Entón, bueno, a min esa película gustoume, tampouco sei que é a mítica película revolucionaria da hostia, pero hai un par de escenas que pareceronme bastante interesantes nese aspecto e bastante pouco comunes no que é no cinema de Estados Unidos, vamos, polo menos. Pareceme, o sea, para ir un pouco pechando tamén, Sí, moi interesante a idea que comentabas, Ángela, de ver tamén a Illa das Tentacións como contraexemplo, sí. sabes, como Sí, pero bueno, preocúpame, non sei canta xente o verá como xa, contraexemplo. xa, xa, xa. Ese é o problema. Pero bueno, a min pareceme un programa divertidísimo e que recomendo como de verdade divertidísimo, paso moi ben ir comentando pois, as lóxicas locas que aplican como os límites que se poñen de a partir de aquí sí que é unha traición, estáme faltando o respeto, isto significa que non me quere, que sí que me quere, en fin, pareceme maravilloso. A ver, todos os programas rollo Mediaset, en plan, un príncipe para Corina, mujeres y hombres, Isla de las Tentaciones, pois eso. Xa, pero esa é a cousa, non? O sea, o que ten de particular a Illa das Tentacións é precisamente o que di Ángela, que Sí, sí, directamente xa sí, coloca no centro do asunto a lealdade, como sí, o sí. único elemento real das relacións é a lealdade, todo o demais é un engadido, E sabes? Como máis, que... é que no programa do outro día os rapaces estaban como super tranquis, pasando ben, sin estar acercándose moito ás tentadoras, foi o programa, o sea, foi a presentadora, en plan, a rayarlles a cabeza, a poñerlles vídeos delas porque se estaban desmadrando máis, e iso foi como unha chamada de veña, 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 aquí ten que haber movemento porque É verdade que e nas casas hai como unha luz vermella cada vez que así alguén se ve. a Sí, sí. lonja, eu chámolle así, parece que soa recordo cando o muro soaba que viña o peixe, sí, sí, sí. É verdade. E bueno, así por pechar pois a reflexión que vos quería traer hoxe de como Lola pois dinamita esa pirámide relacional mostrando pois un amor pois intenso e fermoso polo seu can, sen poñer por encima a súa parella. Direivos que isto ao final é un reflexo o que pasa no resto das relacións deste programa, é un reflexo pois deste modelo relacional que se nos impón desde o Estado, desde as institucións, non? Viámolo, por exemplo, esta semana, cando a Xunta de Galicia pois incluíu no DOGA Sí, como que bueno, pois que as parellas que sí. vivan soas que se poden ver e es como, bueno,
que é o que entendemos por relación, cantas relacións o DOGA me permite ter, porque o DOGA está asumindo moitas cousas. Está Sí, pero asumindo só moitas, dentro dun ámbito municipal, recordade. O cal eh, sirve para, Guillermo, mm. Entón, pois, bueno, pois son estas violencias simbólicas, non, que se nos lanzan, que parecen como anecdóticas, pero que teñen moito fondo, de como se asumen as relacións socialmente e de como outro tipo de modelos que intentemos poñer en práctica, pois máis revolucionarios ou máis desde os activismos, non? Pois que están totalmente marxinados, condenados pois, ao fracaso porque non nos lo poñen fácil, non? Pois, despois de converter a Horus no noso mártir dos novos modelos relacionais, pasamos á seguinte historia. O seguinte dono de máis vinilos foi o compañeiro Carlos. Carlos, de que nos vas a falar hoxe? bienvenido, Mr. Marshall. Vou copiarlle un pouco o formato a Guillermo inicial. E vou preguntar, a ver, a nivel político institucional, que entidades, que institucións sentides máis próximos? E sei que coa pregunta xa estou dando unha pista. Sí, Home, o concello. por próximo sempre, claro, por próximo sempre o municipio, o concello, vaya. Ainda que tamén en Galicia somos moi da parroquia, eu sinto a parroquia moi Pero non cerca está de min. institucionalizado, isto non é Xa Portugal, digo, por desgracia. O concello, Pero define institución como unha entidade pública, porque se así, eu o moi cercano que teño agora mesmo é o Sergas. Que bonito, buah, que bonito, Darío. Menuda oda sanitaria, aplaudimos a Soito. Bueno, a ver, o que quería facer é un pequeno collage dos alcaldes, os concellos do país. E como a nivel popular, pois eso, son fontes de memes, brincadeiras, e historias esotéricas incluso, algunhas veces. Non quero ser nin pretencioso nin facer, pois eso, que unha tese doutoral ou que alguén, en plan, a partir de aquí tiene que facer unha tese doutoral, pero debería, vamos. Porque a vontade de tratar de contar como estas contas de Instagram fakes de concellos, e incluso os alcaldes coñecidos, sabes? En plan, o carisma que representan, o que culturalmente representaron algúns están a representar, non polas achegas que fan aos veciños ou os concellos ou políticamente, senón polas súas magnas obras a comedia patria. A cousa é que, pois, nas urbes, por exemplo, sí que non temos tan próximos esas figuras dos alcaldes ou dos concellos, porque entendemos que son administracións moi grandes, no fondo, pero si nos concellos máis pequenos sí que o teñen máis en conta. E todo este fenómeno actual das contas fakes dos concellos. Pois, por exemplo, hai a conta fake do Concello de Oleiros, a conta fake do Concello de Culleredo. A conta fake, por exemplo, do Concello de Oleiros, pois nutrese fundamentalmente de alguén moi próximo a Ángela, Ángel García Sebane. Ángela, a persona máis hooligan de Oleiros que eu coñecín na vida. Exactamente, non penso criticar a que hoxe en día me dá de comer, xa digo. Un meme, hostia, pois estamos entrando en terreno pantanoso. Entonces, Ángela, a partir de ahora non es Ángela, vamos falar en código. Se quitamos a AN de Ángela, queda Xela. Xela. Xela que non traballa no concello. E outro elemento eran o dos alcaldes. Falando do principio, pois Amanece que non es pouca, aparece aí Pepe Isber no balcón, empeza co rollo de yo como alcalde vuestro que soy os debo unha explicación. E está así todo o rato, é moi gracioso. Eso sí que é unha comedia e parece surrealista, pero a verdade é que moitas veces a realidade de pois idas de olla de alcaldes que temos, que alcaldes que ao mesmo tempo pois son moi carismáticos. Recórdame tamén un pouco, así a nivel de cultura popular tamén Amanece que non es pouco, o rollo este de alcalde, tú eres necesario, nosotros somos contingentes. Sí, xa estaba apuntando esa cita para mencionala. Claro. E volvemos co rollo do carisma, co dos alcaldes, antes de ir falando, porque eu quería falar de uns alcaldes coñecidos e que faredes un pouco porque todos tedes opinión sobre estes personaxes. Pero así, a nivel un poquinho máis técnico, pois
E non é un alcalde, é un presidente da República, pero aí como uns anos se fixo unha tese doutoral en Porto sobre Rebelo de Sousa, que é o, pois, recentemente elexido presidente novamente da República de Portugal. Uh-huh. Que, Sí, gañou, que hai hoxe, unha semana gañou as eleccións. que hoxe entereime que foi administrador da Casa de Braganza, o sea, que o tipo é a vez como algo monárquico, un pouco, como sabes, como un pouco tolo todo. En serio? Sí, sí. Ostras, non coñecía este detalle monárquico de Ravelo. Vale. A cousa é que nesta tese decíase que en 2019 Rebelo de Sousa tiña feito selfies con ao menos o 3,3% da poboación portuguesa. Que locura. Que locura, tío. Dios. Eu digo, bueno, Que son 300.000 persoas, claro, é fácil. Con Portugal é fácil. bueno, eu digo, vale, porque os concellos teñen unha limitación xeográfica, pero, ojo, en plan, eu coñezo algúns alcaldes que se quixeran, co 100% do seu censo municipal tiñan sacado fotografía. E aquí empezamos co primeiro que seguramente ten unha foto con 100% do seu censo municipal, que é Ángel García Sebane, acá Gelo. Amigo, non vou entrar no seu aspecto político, pero é unha rockstar. É unha rockstar, bueno, de feito, o tipo, pois, toca o acordeón, dá concertos. O sea, Gelo toca o acordeón e Baltar toca a tuba tamén. sí, porque ademais é verdad. Isto tamén é outro fenómeno, en plan, alcaldes que tocan instrumentos. Ojo, porque dos 4 que vou mencionar, 3 tocan. Home, Jacome ten unha tenda de música directamente. O sea, xa... Incluso Abel Caballero toca guitarra en tele, non, como se chama a tele esta local a Vigo, como lle chamen. Ben, Gelo, en plan, é que é unha rockstar, o sea, ten o seu programa e a máis hai como esa lenda popular de que Gelo sabe todo. En plan, a min contaba un amigo que temos todos en común, que unha persoa chama o aló presidente propio de Gelo, en plan, empeza a rajar del, e Gelo dáse de conta de quen é, sen que o tipo pois dixera o nome ou hostias. Empeza a decir, pero ti fixeches tal, cual e pascual. Esa é a lenda de que Gelo non lle podes dicir nada porque sabe onde vives, a que te dedicas, que haces, quién es tu padre, quién es tu madre, qué tipo de relación, si es monógama ou poliamorosa tienes. Hai outro rollo tamén que me pareceu que antes, en plan, buscando bibliografía, por supuesto, porque este é un trabajo documentado, en plan, encontrei sobre Gelo. Hai unha páxina desta random en internet que pon denúnciase que Gelo denunciou unha festa de INEF porque non lo invitaron a tocar el acordeón. No, iso é mentira. No. Ese é fake, supoño, No, pero Todas sabemos o que pasara con aquela festa de INEF. Fake news. E logo, a ver, pero sacade aí os trapos. ti sabes máis da lenda. O que Contanos. pasou, no. O que pasou con esa festa de INEF, bueno, para que non o saiba, neste concello tan maravilloso como é o Concello de Oleiros, o Concello pon a disposición da súa veciñanza diferentes casas para a celebración de festas, de maneira totalmente gratuita. O que pasa é que non se pode facer negocios nin venta de nada neses espazos, e o tema é que o alumnado de INEF aproveitou a casa de Bastiagueiro, que é unha das casas que se ofertan para festas, e cobrouse entrada por iso. E iso non se pode facer, entón foi por iso. Porque Gelo é comunista e están contra el capitalismo, por suposto. Entón, exactamente. Entón, Razonable. iso foi o que pasou. Iso foi o que pasou, que se filtrou iso, que se soubo iso, e, bueno, eu vera bastante follón, claro. E agora imos co... Ojo, que aquí, bueno, é que non me colles co boleiros. No, xa, por eso mesmo, non vou a deixar o tema Gelo, porque vexo que podo... Pero, a ver, eu creo na lenda popular, e para min, ese tipo de cousas o que fai crecer esa lenda. Bueno, Claro, que non é tan importante por que pecharon a festa, senón a posibilidade imaginaria de que a pecharan porque non fose invitado, e dalle máis carisma ao persoaxe. Pero bueno, o seguinte, Gonzalo Pérez Jácome. Orense es la única provincia de España que tiene 4 denominaciones de origen. Acabamos de hacer un parón para un tentempié y entre 27 concejales solamente hemos tomado una botella o 2 de vino. Y la mitad, y una de ellas ha sido por lo menos mía, la que tomé yo. Gonzalo Pérez Jácome. Leyenda incipiente. ¿Cómo que incipiente? No.
Home, ten un recorrido, pero non é un alcalde. Leva alcalde 4 anos. Non lle pidades tampouco moito. Bueno, Mira, Jacos, eu digo unha cousa, Jácome facía memes de concellos moitísimo antes de que houbera as páxinas de Instagram, ou sexa. aquí é onde vou todo. Jacome o fixo todo antes de que o fixéramos todos nós. Jacome existía antes de que el Big Bang, aí estaba Jacome. Facendo skate no Big Bang. Antigo corredor federado de 100 metros lisos. O vídeo este mítico no que reto a cualquier skater de Ourense a que haga unha carrera, non con filigranas, 100 metros na velocidade punta, porque él foi o primeiro, é skater de Ourense. O sea, a todas as súas ideas tolas, pero sabes que pegan no imaginario colectivo en plan, buah, Sí. se temos o que di el, pode ser un puntazo. Aquapar, Rañaceos, etcétera. Hai anos, cando tiña un programa cos colegas en Quack, fixémoslle, o sea, foi cando, por recordades, que cando saiu elegido Trump no 16, Jacome publicou fotos en plan Sí. festexando a festa en plan con champaña e tal, e fixémoslle unha entrevista. E a cousa é que o tipo faise o tonto, porque é bastante máis intelixente do que di. Coñece bastante historia, falaba moito. Pero a cuestión é que, ao final, pregúntalle o meu compa, bueno, a ver, ti quen asociarías como un Trump patrio aquí? Xa non para Galicia, para o Estado español, e di, bueno, Mario Conde o intentou, pero fracasou. Pero, pero yo, si fuese famoso, podría hacerlo. Si la gente me conociere, tendría oportunidad. Sí, además é que é brutal o exemplo de Jacome como conseguir eso a base de pillar unha licencia de televisión e empezar a sair en telecutre moitísimas horas. Aí está. Non lle facía falta nada máis. Plan, un dos hits en plan do audiovisual galego é o Magosto de Aurea TV. Home. O mellor. Estou falando en galego, debe ser cousa do viño. Yo si me feito ligo, Di eso no programa. É verdade. Pensábamos que falabas de ti, Darío. Ojo, hai que matizar. Suave e sedoso. Bueno, pois para finalizar así co tema, pois rollo Jacome, de decir unha descripción dun colega meu que dicía, a ver, que Jacome, para a xente de esquerda ten certo atractivo porque evoca como ese o peronismo argentino, sabes? Que non sabes por onde vai vir, pero a tope contigo. Sí, e ademais os gobernos en minoría tamén como peronismo. Sí, o sea, que só ten dous concelleiros, o tío aí está aguantando. Pero bueno, tamén a política en Ourense sería outro tema a tratar, pero repito, tampouco que estemos o que quera falar é de a nivel político institucional, non, a representación popular de eso. Logo Paco Vázquez, aquí tampouco hai que facerlle moita mención, patriota galego, Trollmaster, acabando o seu mandato coa banda municipal tocando La María Pita. Un señor. Eu non sabía isto, Sí, isto é moi tolo. Isto acabou o seu mandato e fixo tocar a banda municipal La de Masía de María Pita. En plan, para que non o coñeza, toda a polémica con La Coruña a Coruña. E as sucesivas reformas do parterre onde está o barco, que ao final quedou Torre de Hércules. En plan, cando chegas á cidade, chegas a Torre de Hércules. Paco Vázquez, ese gallego que dixo unha vez, yo hablo gallego con las 7 vocales. E é verdade, eu creo que Paco Vázquez é a persoa que máis galego fala sen falar galego, tío, ten a fonética máis del libro. Increíble, increíble. Pero mesmo sentido ten unha apariencia de home do século XIX, verdad? Como que o ves pola rúa, eso lle falta capa. E fomenta, ademais, o cadro este que se fixo a sí mesmo con pinta de almirante decimonónico. E de embaixador no Vaticano, é verdade, de embaixador no Vaticano. Que eso é máis papista que el Papa. Outra lenda urbana de Paco Vázquez que ten na súa casa el brazo incrusto de Santa Teresa. O tiña na embaixada do Vaticano, que cando os de Callejeros Viajeros foron a visitalo, en plan, venir, que os enseño el brazo incorrupto. Que sí, pero que... A ver, de Paco Vázquez, todas as historias eu creo que son certas. Pois como de Gelo... Ai, que non me dejáis tocar el acordeón? Pois vale. Perdón, Xela, era broma. Bueno, imos co que
pois agora o máster, en plan, xa non polo poder que ten Abel Por Caballero, senón polo o coñecemento, por vale? favor, claro. O que Que todos estábamos agardando. hai Sí. toda esa lenda popular en Vigo de que ti chamas quixándote algo á alcaldía e ao día seguinte, que pasa? Pois que aparecen os operarios do concello e te poñen un banco diante da túa casa. Como pasa en Oleiro. Pois como debe ser, en plan... Aí, Abel Caballero ten algo moi gracioso, que é algo que se fala bastante e que circulan moitas teorías acerca del, o seu acento inglés. Happy Christmas de John Lennon, with the light, with the music. Very welcome everybody here. Ah, vaya, abrimos este melón. Abrimos- Sí, conta. Todos sabemos que, todos escoitamos a Abel Caballero falar inglés. O se antes falábamos do acento galego de Paco Vázquez, pois Abel Caballero ten acento galego falando inglés, pero a nivel pois de que fala galego falando inglés. Hai unha entrevista que lle fan en el programa este de Todo es mentira, del gran comunicador Risto Mejide, que se pon a rir en plan, señor alcalde, su inglés. Este, que é un master troll, en plan, mira, perdona, yo tengo un doctorado en Oxford ou en Cambridge, non sei, nunha universidade británica. Sí. Estiven 4 anos alí. E hai toda esta lenda urbana de que, a ver, fala mellor inglés, pero queda máis da casa que fale con acento. E está clarísimo, O sea, unha cousa é que eu non falo inglés perfecto, pero é que o inglés é claramente impostado para falar o peor do que o fala ele. Vamos, a mí me parece evidente. É que a min dá, o sea, toda a impresión como galego de Feijóo, porque Feijóo non é da Coruña de toda a vida, é dos Peares. Por favor, aquí recomendación a canción dos da Ría de Alberto Núñez Feixóo. Naceu nos Peares, Por favor, que temazo. É que, a ver, Temazo. eso, que é da aldea, o sea, e non digo que en todas as aldeas se fale galego, pero, vamos, nas aldeas ourensás, pois creo que sí. Entón, tamén que finxe, pois un pouco ese que sabe falar mal galego. Pero bueno, a ver, eu tamén finxo que sei falar mal o galego, porque totalmente eu son académico da lingua. Bueno, Numerario. Eu estou pensando que Abel Caballero é Cecais o alcalde que máis cancións ten ao seu nome. Dedicadas a él, dis. Sí, dedicadas a él. Bueno, que escribiría él dedicándose a él, porque recordemos que Abel Caballero toca a guitarra e toca ben. E sabe cantar ben incluso. Sí. De feito, foi a graduación dun colega, Abel Caballero, e dixo, bueno, eu iba a cantar, pero como gané las elecciones, pues ya no canto. Vale, e imos co rollo do, pois eso, que nese sentido rockstar é o que o mellor o fai, porque o pre-show en Castrelos de calquer cantante internacional, ti vas a ver Abel Caballero, non vas ver, eu que sei, a David Bisbal ou a quen vaya. Non, vas ver a Abel Caballero. E logo as fotos que saca despois, como a que ten esta con Jared Leto, que dis, en plan, son dous mundos diferentes, pero que aí coinciden. E ti queras xa, pois eso, esa mística popular, ese rollo. Isto das fotos tamén nos leva a todos os memes que hai e o que compartimos Ángela máis moitas veces, que son Abel Caballero haciendo cosas, como aquela conta famosa de Kim Jong-il haciendo cosas. Pois aí está, Abel Caballero, pois tanto pode estar tocando a guitarra, presentándote a Jared Leto, como, pois, cun martillo taladrador reventando unha ponte para facer... Ele é así. Pode facer... É versátil. É un tipo que sabe facer de todo. Sí. E logo, cando as luces de Nadal, eso é un espectáculo. Era fenómeno fan, quero dicir, Claro. que encendido de luces me poñería en YouTube, que me dá igual, pero é que o encendido de luces de Vigo é que hai que velo porque quero ver o discurso de Abel, por favor, é que iso é maravilloso, non só o discurso, senón a chegada del saudando bueno, é que saudando a todo o mundo un por un, de verdade. Very welcome everybody here. É eso. Que esperas que fale inglés e que fale para o mundo? Porque en realidade está falando para o alcalde de Nova York, a la alcaldesa de París, el alcalde de Tokio. Ojito, Les está diciendo aí. Y se lo dice en su idioma,
porque se sabe comunicar. Viva Vigo, por sempre me cago en tal. Eh, É unha pasada, porque quizáis é o máximo expoñente desto, non? O sea, a capacidade que ten Abel Caballero para estar todo o tempo expoñéndose a sí mesmo, sabes? Todo o tempo, a xente que vive en Vigo di que é moi extraño sair a pasear un anaco longo e que non aparece Abel Caballero en algunha esquina, sabes? como pasa en Oneros con Gelo, ti sabes a pasear e encontraste con Gelo en chándal paseando. Joder, o noso líder. Ou sales a pasear ou quedas tirado e te recolle Gelo, porque esa é unha historia que coñezo, un tipo que estaba esperando en plan un tirado porque se lle jodeu a moto, apareceu Gelo en plan, venga, que te llevo. En plan, Gelo está aí salvando el mundo. E nós temos que, pois, que respetar, porque é un tipo que está aí para servicio público a tope. Como Abel Caballero. E como Paco Vázquez. E Gonzalo Pérez Jácome, bueno, xa veremos, porque non lle queda moito, pero Abel Caballero, por certo, que falábamos antes del, que lle debe pasta a Beiras. Que, perdón, Ángela, que dis? Que Abel Caballero que lle debe pasta a Beiras, según contara Beiras, na entrevista que lle fixera Pablo Iglesias a Beiras en La Tuerca, é a Tuerca, non? O programa Sí, de... Sí, o programa este que Pois contaba que unha vez que foran como que os colleran nunha loita estudantil na época da universidade, que lle pagara a fianza para que o sacaran. A ver, me debes 6.000 pesetas de whisky. Ai, non lle devolveu a pasta. A ver, a Beiras. Que estou imaginando a Beiras, que xa está así un poquinho bello, digamos que esa é a palabra, dan chegando a Vigo, a ver, me debes 6.000 pesetas de whisky. En euros son 36 euros. E bueno, eso é o que quería falar, así un pouco, pois eso, como un collage, para rematar o noso Mr. Marshall Patrio, pero sen mana capitalista que esperaba ese pobo de Castela. Pois falamos dos concellos, dos alcaldes, dos memes, e como algúns se converten en popstar. Sen caer no folclórico, non hai nada máis pop aquí que as festas, feiras, orquestas, etc. E todo isto mistúrase a un nivel supremo, sideral, internacional máis ben, entre coa visita de Fidel Castro, que fixo en 1992 aquí a Galiza. Previamente, Fraga fixera unha visita a Cuba. Nos vídeos que circulan por YouTube, nunha peza en YouTube del País, Javois fala, pois eso, desa visita, xúntase todo ese imaginario pop, pois aquí da cultura popular e festa. Pois eso, o que máis nos gusta dende hai moitos anos aquí, gaitas, salsa, dominó, comidas populares e agora tamén os memes. Ben, pois despois desta oda aos memes de alcaldes e agardando a ver cando fan a reunión e sacan o primeiro disco a Orquesta dos Alcaldes, pasamos a última historia de hoxe que vos la vou contar eu, facendo gala do meu único disco de Luis Cobos. Bueno, único vinilo de Luis Cobos, perdón. Hoxe vou vos contar a historia de Gerda Taro, a pioneira do xornalismo bélico. Esta que soa é a canción Taro de Al Jay, un grupo indie británico que sacou no 2012 un disco que se chama An Awesome Wave. Eu descubrín o disco un par de anos despois e moloume, escoutouno bastante, e entre estas cancións do disco destacaba esta de Taro. Durante moito tempo, pois foi unha canción que me gustaba, mas as cancións teñen este poder de guardar unha historia para ti, sempre te lo tendo adentro para cando a queres pasar para recoller. E de casualidade un día intereseime pola letra da canción e descubrín a historia pois de Gerda Taro. Gerda naceu como Gerda Pojoril, ou algo así, non sei como se pronuncia o apelido xudeu, en Stuttgart en 1910, aí pouco máis de 100 anos. A súa era unha familia xudía e acomodada, mais a comezos do século, en Alemania, sobre todo durante a República de Weimar, Gerda interesouse polas ideas libertarias e de revolución. Por xudía e por socialista, cando non directamente comunista, tivo que se exiliar e a súa familia dispersouse por varios destinos de Europa. Ela acabou en París. Precisamente en París comezou a traballar de secretaria e a frecuentar todos os cafés da cidade, nesa efervescente escena cultural que había na altura na cidade francesa.
e foi forxando pois, toda unha rede de contactos. Foi precisamente nesta altura cando coñeceu o que sería a súa parella, que é Erno Friedman, outro xudeu exiliado, el de Hungría, que se dedicaba á fotografía. Foi o amor pola fotografía en realidad o que os uniu e Erno pois, ensinou a Gerda as primeiras nocións do oficio. Vale, Gerda decátase de que para ser en alguén nunha Europa antisemita nos anos 20 tiña que se reinventar e os dous acaban inventando alter egos. Ela muda o seu nome polo de Gerda Taro pola sonoridade que tiña e dis que porque lle sonaba como a Greta Garbo. E Erno acaba sendo Robert Capa. E aquí aparece Robert Capa. Seguramente coñezades a Capa, considerado o mellor xornalista bélico da historia. Sí, a típica foto do miliciano republicano morrendo. Exacto, vamos a falar dela agora tamén. De feito, non sei se coñecedes a Capa, pero cando empecé a contar a historia non sabíades que iba a falar da Capa, non o esperabades por agora, non? Eu non. Claro, esa movida, que falando de Taro, automáticamente non pensas en Capa, e deso va un pouco a movida. Pero falando de Capa non pensas en Taro, sí. O sea, exacto, sí. Claro. Temos as dous personaxes en Europa, anos finais de anos 20 e principios dos anos 30. Con ansias os dous de forxar unha carreira e ir en algún sitio onde non os coñecesen, poñen os ollos en España, como en realidade moitos outros intelectuais europeos. Ademais, no seu caso, os dous, pois o que comentaba antes, non? Ela era antifascista e revolucionaria e Erno Friedman tamén compartía algúns dos seus ideais, viuse máis adiante na vida del, e deciden marchar a España xa incluso antes da explosión da Guerra Civil, un pouco porque xa comenzaba a haber esa tensión fascista que evidentemente era un pouco parecida a que podía haber noutras partes de Europa, pero igual non tan claramente nazi, non? Antes da guerra. Cando marchan a España, de novo polo antisemitismo e tamén por unha xogada moi audaz dentro da precariedade que tiñan, deciden crear a figura de Robert Capa, que sería, ao que se imaginan que sería como unha especie de misterioso fotógrafo de orixe estadounidense, moi rico e moi extravagante, sempre con tarxes caros, que vendía as súas fotografías de guerra 3 veces máis cara do que calquera outro fotógrafo francés. Este home imaginario, como tiña moita importancia, era normal que vendese as fotos por medio de dous representantes, e estes imaginariamente eran Gerda e Erno. A xogada saíulles redondísima, forxaron un nome e unha carreira, e conseguiron vender as fotos, que por outra banda eran boísimas, a xornais de todo o mundo. Pero claro, como comentábamos, precisamente isto tivo unha contrapartida para a Gerda. As fotos ao final iban firmadas por Robert Capa, nome que finalmente se asociaría a Erno, e non se pode saber cales foron verdadeiramente tiradas por Gerda Taro e cales por Erno Friedman. Que pasada. Xa, que é unha movida, a creación do alter ego. Sí que, pois eso, na cultura tradicional, sí que aparece moito estes alter egos. No fondo, cando pois, un actor famoso ou unha actriz famosa cambia o seu nome, tamén está creando como unha personaxe, pero isto levalo ao máximo, é crear toda unha mitoloxía, xa non crear toda unha fantasía. Xa é unha fantasía para, ao mesmo tempo, dar unha apariencia e, sobre todo, o turbio do asunto, que claro, porque estamos falando de dúas persoas de xudeas e que teñen que facer eso para poder integrarse na venda dese tipo de material a medios estranxeiros cando viven nun momento pois con moito antisemitismo. Non só en Alemania, senón tamén en Estados Unidos. Recordemos que ata que acabou a guerra, pois o antisemitismo tamén era un problema ali bastante grande. Sí, é moi guai o que dis, porque é verdade que hai moita máis tradición quizáis en toda a figura dos actores de Hollywood dos anos, bueno, desde a creación de Hollywood, basicamente, dos anos 20 para adiante, de cambiar os seus nomes. E no fondo é un pouco o mesmo, non? É como nomes que sonaban como demasiado polaco ou demasiado do leste de Europa, sabes? E os cambiaban para evitar para agochar as súas orixes, verdad? E un pouco o mesmo que pasa aquí. Claro, e con independencia deso, crean tamén unha apariencia e personalidade, porque outro día li un artigo sobre Cary Grant que non era o tipo de persona, pois falaban non só do aspecto da súa sexualidade, de que se discutía de que si era ou non homosexual, etc. Pero que crean, ademais de que non se chamaba Cary Grant, que crean todo unha apariencia, un universo
que transcende ao final a realidade, porque ao final nós como seres como humanos de aquí da P non vamos a coñecer a ese tipo de estrelas, pero se a coñecemos seguramente a nivel máis cercano non vai ser a persoa que en apariencia pensábamos que era. Pero a marxe desto que non ten que ver con este asunto, é No, ten que ver, ten que ver. evidente que, bueno, ata certo punto, crean esa apariencia porque vense no fondo obrigados nunha situación de persecución. O sea, realmente o sea, nacer o pseudónimo como unha necesidade material, non como unha cousa artística, é como unha necesidade de separarte a ti como persoa do que pode ser o teu profesional, sabes? Neste caso, pois, fotógrafo. E volvendo tamén, en plan, Trumbo, o Sí, guionista, sí, sí. na mesma situación, está sendo perseguido e que precisa para sobrevivir, porque non era unha cuestión. Lenin, Stalin, etcétera, tamén son, a fin a cabo, apodos que utilizan Apodos. os revolucionarios pois para evitar que lles persigan. Sí, como unha ruptura entre a súa vida persoal e a súa vida pública, por decirlo así, non? Hai moitas veces que xa é en plan ir a outro extremo, en plan sacar deste fondo desta conversa pois unha cousa que leva a outros límites, pero o rollo este do subcomandante Marcos, en plan esa creación dun personaxe Sí, é sí, moi sí. é moi interesante, porque non todos poden ser o subcomandante Marcos. Ao final tamén ten algo aí de perverso, porque ao final o subcomandante Marcos é un home, entende? Que agora habría que darlle unha volta ao asunto. É moi interesante todo o que contas, Guillermo. Efectivamente, despois dá moita pena, como di Carlos, que coñecemos o nome, coñecemos a autoría, pero non coñecemos que había detrás dese nome, porque xa nos quedamos con esa figura artística, sen saber se efectivamente se corresponde ou non coa persoa ou cales foron as motivacións para ese nome artístico, non? Comentabades que a creación, a orixe dos pseudónimos por motivos relixiosos, políticos, tamén estaba pensando agora, cabería pensar, por exemplo, na cuestión de xénero, non? Na cantidade de mulleres que firmaron, por exemplo, indo aí da literatura, na cantidade de mulleres que asinaron, que ocultaron o seu nome de muller para asinar en obras, non? Porque senón non tiñan como publicar, pois xa sabemos, pois as irmás Bronte, non? Colette. Estaba tamén agora pensando neste conto gallego de Rosalía, que estivo anos considerándose un texto póstumo dela, pero despois aparecera por primeira vez publicado precisamente nos anos 20, pero no 95 demostrouse que xa se publicara en 1860 e pouco, non recordo agora moi ben a data, que xa se publicara nun xornal. O que pasa que estaba asinado como R.C., que xa se demostrou que a autoría efectivamente era de Rosalía de Castro, pero asinou así. Os motivos cales podían ser? Pois tendo en conta que o conto é unha crítica feroz á misoxinia imperante, non? Que son dous homes apostando quen se pode ligar á muller no enterro do home, non? Pois iso, outra motivación máis, a cuestión de xénero para ocultar o nome. Tamén estaba pensando na estrategia de marketing, non? Neste caso tan coñecido de J.K. Rowling, da autora de Harry Potter, que lle dixeron, pois que ocultase o seu nome de muller porque, pois quen ia pensar que unha muller podía escribir literatura fantástica a ese nivel e que como técnica de marketing que o libro que se ia vender moito máis fácil, moito mellor, se ocultaban que era unha muller a súa autora, non? Así que, de Rosalía de Castro a J.K. Rowling vemos que este tipo de ocultacións para as mulleres, pois, por desgracia, pois seguen existindo de alguna forma, non? Pero sí, co de Robert Capa o mesmo. Ao final teñen que crear un home, un alter ego que supla, por tanto, as dúas persoas que o integran. Moi interesante, ao mesmo tempo moi triste, porque eu non coñecía a Taro, non coñecía tampouco,
Sí, é verdade, que ao final queda Sí, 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 sí. na cultura popular acaba quedando ese alter ego, non coñeces a realidade desa persoa, cando unha realidade triste que fuxen do seu país por persecución. Sí. De feito, a figura de Taro é especialmente tráxica, non? Porque a Guerra Española, pues, volvendo un pouco á historia dela, non? Temos os dous xa en España sacando fotos, estou para a Guerra Civil. E a Guerra Española é quizáis a primeira en que hai un verdadeiro traballo de xornalismo gráfico, sabes? Que achegou a xente Sí, de todo o mundo ao inferno da fronte. sí. Aínda que temos algúns documentos gráficos, sí que na Primeira Guerra Mundial, en moitas ocasións a imaxe que temos da guerra moderna pois está moldeada polo traballo destes Sí, pioneiros sí. do xornalismo e fotografía. E, joder, como hai un consenso xeral de que Gerda e Erno destacan polo seu virtuosismo, non? Polo ollo artístico e a capacidade de estar sempre no momento exacto. De feito, había unha anécdota lendo así sobre Gerda que chegaron a chamala o pequeno raposo vermello pola cor do seu pelo e polo don que tiña para, pues aparecer no momento inesperado, sabes? Dentro do que pues, é o momento crítico de guerra. Falaba antes Darío, mencionaba a foto de morte dun miliciano. Hmm. Quizás é a foto máis famosa de capa, non Sí, sei a que a máis protagónica. icónica é tamén da Guerra Civil Española, eu creo. Sí, sí, sí. Exacto, non só da carreira de capa, senón que como que se convirte en un símbolo dun momento histórico particular. E en realidad a foto de morte dun miliciano está rodeada de polémica, Sí, que é porque verdad que dicen que é un fake, que está construída, etcétera, etcétera. exacto, sí, sí. Non se sabe se foi un real ou foi Sí, unha unha montaxe. montaxe. Bueno, pero Ese, ten algo de realidade no fondo, o sea, ou ten bastante de realidade, porque, claro, pero rompe un pouco a noción de xornalismo, non? bueno, que tampouco é unha visión obxectiva no fondo, é construída. O fotógrafo, o sea, a fotografía tamén ten un marco de subxectividade bastante importante. Ti, dependendo de como coloques o obxectivo, podes dar unha impresión ou outra. Pois isto o mesmo, tampouco é que tampouco creo que teñamos que ser moi inquisidores con estes temas. É interesante porque pon un pouco os límites do que é o labor do xornalista, sabes? Ata que punto contas a historia ou a fabricas de alguna Mm. maneira, ou non fabricas igual o que está acontecendo, pero sí o como contas o que está acontecendo. E que ademais é curioso porque en épocas de guerra sempre a maquinaria propagandística Sí, sí. do que o contendiente funciona toda a máquina. Entón, neses casos é moi difícil saber que é verdade e que non. Claro, aí Sí. aí tamén eu creo que ten que operar a honestidade do suxeito, neste caso, ou no calquera outro, pois. Sí que é verdade que hai unha máquina de propaganda que construe unha imaxe, construe unha realidade, pero neste caso capa, bueno, perdón, pero ou olvídeme do Capa, sí, capa, en realidade capa, sabes? construíron unha realidade, non, esa é a realidade, había unha guerra e morría xente. Neste caso morreu un Sí, miliciano, pois Ademais, o bo que ten Robert Capa é que despois da fotografía tamén fundou a súa propia marca de ropa, Capa, e vive deso. boom. lo está petando ahora, Sí, a verdade que, entre Un Adidas e Capa. resurgimiento. Sí, pues ademais, claro, que sumas a esta polémica, claro, cando coñeces a historia de Taro, sumas a polémica de que en realidade non sabemos quen sacou esa foto. O sea, non sabemos se a foto é de Gerta ou é de Erno. Mas, en fin, en todo caso, a importancia do traballo de Robert Capa, e entendido aquí como a figura mítica Robert Capa e non Erno, é precisamente a de narrar o máis terrible da guerra dende o lado das víctimas, que non se poden en realidade, se o pensamos, non se poden entender os movimentos pacifistas dos anos 70 sen ter en conta a capacidade que tivo o fotoxornalismo para traer Sí, a imaxe esa da guerra imaxe da fora de guerra, contexto. claro, claro, claro. Que é que temos, pois a nivel popular a guerra moitas veces incluso idealizada, sabes? Eso impregna a uns niveles bastante preocupantes. Pero Ou como algo que lle acontecía a outras persoas, sí, sabes? sí, Como algo algo que extraño. acontecía lonxe de min a outras persoas. E Sí, o fotoxornalismo como que o fai moito máis real e pero moito máis presente para ti. se te das conta todos os filmes de guerra, pois sobre todo a Segunda Guerra Mundial ou incluso de guerras antigas son épicos, son filmes de épica pura. Sí, sí, E sí. aí a película, bueno, Darío a coñece, esta película rusa, Masacre Ben y Mira. sí, ven e mira. Esa película é potentísima. Masacre Ben y Mira. Masacre
esa película potentísima, porque no fondo coloca a perspectiva dun neno que está sofrindo a guerra. É super doloroso todo. Ou a peli esta polaca, bueno, creo que é polaca, que gañara o Óscar a mellor película estranxeira, a de Saúl. Sí, Fillo de Fillo Saúl, de chamase. Saúl. Es Fillo de que Saúl. non te está colocando en todo o proceso de matanza colectiva dos campos Dos de campos, concentración. Non. A nivel psicolóxico, en plan, como quedou esta persona e como que é o que sintes. Por certo, como curiosidade, o director da película de Masacre de Ben y Mira chámase Ellen Klimov e o seu nome está formado por Engels, Lenin, etc. O sea, son as En iniciais serio. de líderes comunistas, sí. Pois ben, falábamos antes de que a figura de Gerda é especialmente tráxica, non? Porque en 1937 tivo algúns desencontros con Erno. Diz que o rexeitou cando lle pediu matrimonio, de feito. Por fin, en 1937, comenzaba a firmar, por fin, algúns traballos baixo o seu nome, que se publicaron en algunhas revistas americanas, creo. Porén, mentres cubría a batalla de Brunete, que seguro que a coñecedes, que creo que a que máis causou máis mortes en toda a Guerra Civil. Sí. Gerda pois subiu o estribo dun camión republicano, uns camións voando moi baixo causaron o pánico de todo o pelotón, o camión fixo un movimento extraño e ela pois caeu do camión e xusto pasaba un tanque por ese lado e que atropelou. De feito, hai cousa dun par de anos no Twitter, como un tipo fillo dun médico brigadista da Guerra Civil subiu unha foto do seu pai atendendo a unha paciente. Era ela. E era unha muller que estaba sangrando moitísimo que se vía sangrando pola nariz, como que tiña unha hemorraxia interna. E a base de sacala no Twitter, de repente apareceu un montón de xente dicindo, debe ser Gerda Taro. Sí, resultou, o tipo que subira a foto deulle a volta e resultou que era da batalla de Brunete. E seguramente é Gerda Taro, o sea, destes documentos históricos que aparecen no Twitter un pouco de casualidade. Sí. Durante anos díxose que Gerda viaxara con Enro a España, máis que ela agardara por el lonxe da fronte, sabes? Que fixera fotos fundamentalmente pois de mulleres e nenos, nun traballo máis costumista que non de fotoxornalismo. E hoxe sabemos que non é certo. E podemos afirmar con probas. No 2008 descubriuse en México o que chaman a maleta de México, que apareceu unha maleta chea de fotografías, entre 3.000 e 4.000 fotografías que estaban feitas tanto por Greta como por Erno e un compañeiro deles que se chamaba Damien Seymour, que lle apolaban Chim. E dentro destas fotos sí que aparecen feitas por as máquinas que empregaban e as datas, sí que podemos discernir cales son de Gerda e cales son de Erno, o que nos dá a idea de que en realidade o seu traballo era super parecido. Os dous estaban facendo basicamente o mesmo, só que se turnaban ou Erno iba en diferentes momentos a España e Greta noutros, sabes? No seu momento, Gerda foi enterrada con honores como heroína republicana, mas como xa vimos, en realidade demostradelo vos, eu tamén, que eu non coñecía a historia, hoxe en día está moi silenciada e moi esquecida. E hai varios factores que o explican. En primeiro, que tivo unha carreira moi curta, morreu no 37 cando apenas tiña 26 anos de idade. Despois que a súa figura era molesta dende o punto de vista político, porque era unha muller socialista e comunista, e no contexto da Guerra Fría non interesaba ensalzala. Por último, en realidade, tamén por ser muller. O seu traballo acabou eclipsado polo de Erno e o nome xigantesco que foi capa despois. De feito, non coñecemos a Erno Friedman como Erno, senón como Robert Capa. Sí. Erno sempre tivo a Gerda no seu recordo, pero o feito de cubrir 5 guerras máis, o sea, Capa cubriu 5 guerras dende que morreu, dende a Guerra de España ata que morreu, cubriu 5 guerras máis. E sempre seguiu empregando o nome de Robert Capa, lóxicamente, porque xa forxaron a lenda ao seu redor. Ademais, fundou a compañía Magnum, que chegou a ser tamén moi influente. Magnum P.I. Sí, famosa polas cámaras e por ser un investigador privado. E volvendo ao tema de antes, hai un meme que circula por aí entre que aparecen as fotos de Magnum e Gelo. Explicando memes. El parecido. Hai un parecido asombroso entre Gelo e Magnum. Como se chama o autor? Bueno, non me acordo.
O actor é mítico que sai en Friends, Tom Selleck, Ah, Tom Selleck, é verdad, unha sí, das home, sí. miñas referencias estilosas, sen dúbida Claro, por Sí, eso alguna. tes claro. ese mustache, non? O bigotazo, bigotazo. Conectando co que dicías ao final, é que hai unha... Porque eu estudei nun colexio que se chama Sofía Casanova. E a raíz de eso... Vaya, ben traída aquí, Claro. Pensaba joder, que que ibas a guai. dicir Tom Selleck, o nome No, do no, colegio. pero Sofía... El Colegio del Humor Tom Selleck abre sus puertas. Bueno, Sofía Casanova foi unha, nos primeiros anos liberal, culta, muller nacida en Almeiras, aquí en Culleredo, excelentísimo concello deste país. Sofía Casanova foi reporteira de guerra. Sí. Cubriu a Revolución Rusa, entrevistou a Trotsky, entre outras. Pero por que... bueno, se lle deu ese valor como pois personaxe importante. Pero por que se lle deu recoñecemento ou máis recoñecemento, quizáis non o sei. Pero sí que é verdade que Sofía Casanova tamén foi monárquica e profranquista. Sí. Quizáis eso igual pois influía a hora de recuperar esa figura ou incluso de ensalzala, pois poñéndolle no nome dun colexio ou de rúas varias ou na web municipal falando desa figura. E me parece pois eso, ese contrapunto, mentres que pois Taro morre aplastada por un tanque na Guerra Civil con descoñecemento absoluto a posteriori da súa obra, pois temos outra persoa como Sofía Casanova, que sí que é verdad que hai que recoñecerlle que para a súa época, para ser muller, pois tivo un papel moi importante, porque non só cubriu a Revolución soviética, sino que tamén pois participou, cubriu a Segunda e a Primeira Guerra Mundial, cubriu tamén o movemento sufraguista en Inglaterra, pero, sin embargo, pois sí que se lle reservou, quizás se lle reservará outro posto, por qué? Porque era igual máis mansa, digamos, nese Sí, sentido. é que é unha figura super interesante. Pero que Sí, perdón, sí. sí que é verdade que o apoiou o golpe de Estado e apoiou todo o franquismo posteriormente. E sí que é verdade que iso igual pois representou pois que tivera non maior visibilidade. Sí, é que é moi curiosa a figura de Casanova dende a perspectiva da memoria histórica, precisamente por isto que comentas, porque como que conflúen nela Pois ese elemento. diferentes loitas e diferentes forzas que loitan Claro, ao mesmo claro. tempo por reivindicala e por agochala, non? Claro, claro. É evidente que tivo un papel en vida increíble como Sí, sí, sí. xornalista, o sea, eso como que non hai dúbida. E é lóxico que movementos feministas a reivindiquen desde as últimas épocas, pero sí que é verdade que nas anteriores décadas como pesaba máis o seu papel de xornalista franquista que non o seu papel de xornalista muller. E hai esas dúas tensións na súa figura, sabes? Claro, que eso que a min tamén me está, sabes, como que levas, joder, pois a esta muller que ao final pois tivo non se sabe o que ti dicías, se a verdade a foto do miliciano a fixo Enro ou a fixo Taro. Pero aí está, a cuestión é que non se sabe incluso quen era Taro. Ata agora acabo de descubrir e pois maravíllame porque é unha personaxe moi pois sí, super interesante. Eu só coñecía o rollo de Robert Capa, pero non sabía que toda a intrahistoria. E, sin embargo, a Sofía Casanova coñezo a historia directamente. Quizás sexa porque, pois iso, pois foi profranquista e se reservouselle ese papel. Non o sei, non vou entrar agora nesa discusión porque non teño ese coñecemento, pero sí, me chirría un pouco, la verdad. Ben, pois Robert Capa, Erno Friedman, morreu en Indochina en 1954, tamén facendo outra reportaxe de guerra e pola explosión dunha mina terrestre. A súa morte poría fin á lenda de Capa, a lenda de dúas almas en realidade, a de Taro e a de Enro. Precisamente a morte de Enro, a de Capa, é precisamente a imaxe que narra a canción de Al Jay que puñamos ao principio, que en un momento di de capa ata capa, a escuridade despois da nada, reunido agora coa súa perna. Recordemos que morreu pola morte dunha mina terrestre. E contigo, Taro. Gerda Taro foi a primeira muller fotoxornalista que morreu facendo o seu traballo. Anja Niedinghaus, en 2014, mentres cubría tamén as eleccións en Afganistán, foi a número 32 que morreu facendo o seu traballo tamén de fotoxornalista. Sirva esta pequena historia como homenaxe a todas elas. Pois moi ben,
con isto pechamos un novo episodio do Tigre do Futuro. Unha vez máis, pois saímos do oráculo un chisco máis sabios e tamén un chisco máis confundidos. A vida misma, vaya. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas, podedes suscribirvos en iVoox, en Spotify ou noutras plataformas onde subimos este podcast, ou seguir os que facemos tamén en Cheirapapá. Darlle moitas grazas a Ángela, a Carlos e a Darío por estar aquí connosco hoxe. Un placer. Gracias a vos. Eu son Guillermo e emplazamos vos xa para o seguinte tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarche, pero estou pensando